Que pasa? Se se me permite chamarlle materia prima e enerxía, para facer o noso produto, pois máis dun 40% do custo de facer ese produto é efectivamente a electricidade. Por ese motivo é a nosa materia prima principal. Lóxicamente, claro, aquí estamos pagando casi máis do doble, casi o triple que Francia. A maiores nós temos dentro do mismo grupo competidores en Francia que fan silicio. Por esa razón demandamos que tamén que ten que haber un marco enerxético estable. Despois os contratos bilaterais, efectivamente, pensamos tamén que poden ser positivos para ter un precio estable a medio plazo ou largo plazo. Nós o problema que temos agora xa estamos pechados na antesala dun peche, porque estamos con un ERTE firmado hasta o 2021. Claro, o estatuto 2 euros ainda non chega o desconto por megavatio, é algo ridículo, por non chamar unha burla. Entón, eso, temos que poñernos todos un pouquiño as pilas, vamos decir así, e pelexar, non vamos deixar de insistir, un marco enerxético estable e facer unha diferenciación importante, porque, sobre todo, o aluminio e o silicio, volvo a repetirme, máis do 40% é electricidade. Entón, hai que facer unha diferenciación entre electrointensivo e hiperelectrointensivo, porque, a ver, se non é o mismo que a ti o produto che coste, non sei, se unha fábrica fai camisas, pois igual si consume moita electricidade, pero igual lle supón un 1%. Entón, pode ser que teñan máis outro tipo de problemas. Os que temos o problema enerxético somos realmente o que nos custa eso, pois o 30, o 40 ou o 50%.